Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de martes, día 2 do mes de xullo. Na que imos a falar na radio e na televisión municipal de Cerceda, tamén se queren en internet en rtvcerceda.com, por exemplo, de que siguen os trámites para a central de hidróxeno verde e a de biogás que se vai a facer aquí en Cerceda. De eso falaremos, como tamén do calendario festivo do Concello, as actividades, actos festivos que haberá nos próximos días, e recordamos que foi aplazada os xogos Anacleteadas na Silva infantís. Saberemos, ou estaremos pendentes de cando se volven a realizar. Falaremos tamén, recordemos, desa cadela extraviada que se está buscando, das subvencións municipais para deportistas, entidades deportivas, culturais e AMPAs, da nova recollida do plástico agrícola, dos campamentos de verán, das xornadas de formación para coidar e coidarse que serán xa aquí esta semana, comenzarán en Cerceda. Recordamos que tamén se poden anotar o programa de conciliación Bos Días Cole, recordamos o horario de verán do Punto Limpo e das actividades verán saudable para adultos ás que se poden sumar. Tamén está aberto a plazo para suscitar o programa de benestar en balnearios da Xunta. En canto tempo, pois para mañán seguimos con tempo seco, ca presencia dese anticiclón que nos aportará lixeira subida das temperaturas. Pois como comenzábamos os titulares, siguen os trámites para a central de hidróxeno verde e a de biogás que se van a instalar en Cerceda. Son grandes proxectos industriais que prosiguen os seus trámites burocráticos á espera de ver como se distribuyen eses fondos europeos, os fondos Next Generation de Bruselas prometidos e ademais xa consolidados para estas inversións en Cerceda. Hai outras iniciativas como son eses dous parques eólicos que irían tamén nesa zona que están promovidos por Naturgy, no noso concello, están aínda no aire, paralizados polos xuzgados. Entre as iniciativas que teñen luz verde para continuar, así o están facendo en trámites á espera de concretar as inversións, son a futura planta de hidróxeno verde e a outra futura planta de biogás. Naturgy, Reganosa e Repsol xa teñen perfilados os seus plans de traballo. A factoría de hidróxeno verde, que estará ubicada nos terreos da antigua central térmica, terá unha potencia inicial de 30 megavatios, pero se poderá aumentar ata os 200 megavatios, incrementando tamén a inversión. Decir que os 70 millóns iniciais de inversión podería chegar hasta os 300 millóns de euros de inversións. Ademais, a refinería galega, aí iría destinada ese hidróxeno renovable, a refinería da Coruña, pero tamén o hidróxeno fabricado en Cerceda se emplearía noutras industrias en mobilidade e se inxectaría tamén na red gasista para ser mezclado con gas natural. Con respecto á planta de biogás, se trata de un proxecto promovido tamén por Naturgy, Repsol e Reganosa no noso concello co apoio administrativo que impulsa Galicia, unha sociedade mixta promovida pola Xunta Impulsa Galicia. Executarán un plan autonómico de aproveitamento dos excedentes de purins procedentes de bovinos, porcinos ou avícolas das granxas galegas, uns residuos que irán mezclados coa fracción orgánica de recollida separada dos restos industriais orgánicos do sector agroalimentario para a produción de enerxía renovable co obxectivo tamén, ademais de producir enerxía, de reducir en 500.000 toneladas ao ano as emisións de dióxido de carbono. Esta futura instalación de xeración de enerxía a través do purín e outros residuos orgánicos tamén vai a estar emplazada nos terreos da antigua estación ou da antigua, mellor dito, planta térmica de Meirama, que contará tamén co apoio de outros centros espallados por Galicia de restos ubicados de tratamentos ubicados nas provincias da Coruña e de Lugo. Nunha primeira fase, as tres multinacionais invertirán 146 millóns de euros e xerán 600 postos de traballo, entre eles directos e indirectos, a maioría, evidentemente, en Cerceda. Como decíamos, en canto a inversión eólica, os dous parques previstos precisamente neses terreos da antigua térmica, donde o Concello tamén quere habilitar un polígono industrial de 580.000 metros cadrados,
foron freados en seco polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, como sucede tamén con outros moitos proxectos espallados por Galicia, os parques de Meirama e as Encrobas, nos que Naturgy ten previsto invertir 80 millóns de euros e nos que se precisarán medio milleiro de traballadores na súa construción, está paralizada e ademais esta parálisis conleva pérdidas á empresa promotora e ás adxudicatarias dos traballos, pero tamén afectan o Concello de Cerceda, que deixa de ingresar, segundo din dende Naturgy, en tasa por licencia e do ICIO uns 2,2 millóns de euros, e tamén para o Concello de Carral, por exemplo, que tamén ingresaría ao redor de 1 millón de euros. Cambiamos agora para falarlles de festas, porque o Concello de Cerceda, no noso Concello, hai festas espalladas por todo o ámbito municipal, e algunhas delas festas patronais, pero outras tamén actos e eventos musicais. Por exemplo, por orden cronolóxico, este venres, día 5 de xullo, hai música en directo no albergue da na antigua estación de Queixas, música en directo con Visionetes, o grupo Visionetes, a 7:30 da tarde deste próximo venres, 5 de xullo, na antigua estación de Queixas, agora albergue. E despois, o venres 12 de xullo, voltarán a ter música co grupo Los de la O. O venres día 12 de xullo, a Comisión de Festas de Meirama organiza Back to 90, Regresos 90, con xogos deses anos, dos anos 90, para nenos e maiores, pero tamén o primeiro concurso de tortilla de Meirama con degustación despois para todos os asistentes. Haberá música tamén dos 90 co DJ Teo. Eso será en Meirama, festa de regresos 90, o venres 12 de xullo. Por a súa parte, máis adiante, o domingo 14 de xullo, é o San Cristovo na Silva. O San Cristovo da Silva, lembren, domingo 14 de xullo. Tomen nota, hai misa solene ás 12 do mediodía na honra a San Cristovo, seguido de procesión polas rúas da Silva con vehículos engalanados, con premios para os mellores engalanados, camións, ciclomotores, tractor, turismo ou furgoneta. Haberá a sesión Bermú coa Orquesta Galia, que dará paso a un gran xantar baixo carpa no campo da Feira das Nenas da Silva, donde haberá un gran xantar e os tickets xa poden retiralos para esa comida que están en venta nos establecementos da Silva ou no teléfono da organización 679 96 25 36. Pola noite hai unha gran verbena coa Orquesta Galia. Ese é o San Cristovo, o domingo 14 de xullo. Máis adiante, o día 16 de xullo, é o Carmen en Rodís, para despois tamén en Cerceda, os días 19, 20 e 21 na parroquia de Cerceda, as festas grandes do Carmen. O Cochiño será festa gastronómica o sábado 27 de xullo. Logo hai o Carmen Pequeno en Rodís, o domingo 1 de setembro, e tamén en setembro son as festas grandes de Queixas, o 7 e 8 de setembro, pero tamén as festas grandes de Meirama, 13, 14 e 15 de setembro, con continuidade das Dores Pequenas o sábado 21 de setembro. Como xa anunciábamos onte, foron suspendidas esas primeiros xogos de anacleteadas na Silva, donde a compañía Ovira Vai, que a compañía que desenvolve eventos culturais dirixidos ao público infantil, organizaba na Silva este pasado fin de semana, este pasado domingo, pero por mor das inclemencias do tempo foi aprazada porque era ao aire libre. Agora estamos pendentes de que o Concello comunique cando se retoman. Son xogos anacleteadas na Silva que quedaron aplazados ata novo aviso. E igual que decíamos onte, imos a intentar entre todos atopar unha cadela extraviada que desapareceu o sábado ao mediodía en Gosende. Responde ao nome de Yalma, moi cariñosa, aínda que é desconfiada cos descoñecidos. Esta cadela posee microchip. Os que nos sigan a través da televisión poderán vela. Se alguén sabe dela, pode chamar ao teléfono 635 37 19 42 ou poñerse en contacto con os ca Radio Televisión de Cerceda. Extraviouse pola zona de Gosende este pasado sábado. Evidentemente, os donos están preocupados intentando recuperela. Ten microchip e, se alguén atopou esta cadela Yalma, pode poñerse en contacto con nós ou co seu dono.
Cambiando de tema, recordamos que está aberto o plazo para solicitar as subvencións para, en este caso, entidades deportivas, culturais, deportistas ou AMPAs. O prazo rematará o 12 deste mes de xullo, ese sería o último día. Serán obxecto desta subvención a promoción e impulso de actividades que desenvolvan dentro do ámbito municipal, fomentando a utilidade pública, o interese social ou o carácter cultural. En calquera caso, se alguén quere solicitala, o prazo está aberto. As bases están publicadas na web do Concello, www.cerceda.org, e se teñen algunha dúbida, non duden en poñerse en contacto cos servicios sociais 981 68 5001 ou na terceira planta da Casa do Concello. Cambiando de tema, o próximo luns 15 deste mes de xullo se fará unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras que temos en Cerceda. Todos aqueles de xeito voluntario e gratuito, o Concello facilita este servicio. O procedimento para solicitalo ten que ser chamando previamente o teléfono de Medio Ambiente 881 04 67 76 pola mañán para solicitar o servicio, indicando a cantidad de recoller e os datos do punto de recollida. Tamén poden solicitalo presencialmente, achegándose pola mañán á terceira planta do Concello. O plástico debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión e debe estar limpo, sin residuos e atado en fardos. Estáse celebrando a primeira das quendas do campamento de verán que o Concello de Cerceda organiza para rapaces e rapazas do Concello para que teñan actividades que facer ao longo da época estival, pero tamén para conciliar a vida familiar e laboral. Está dirixido a nenos escolarizados ata 14 anos e terán lugar de luns a venres de 9 a 2, dispoñendo tamén de un horario ampliado de 8 a 3. Todos incluyen a merenda, pero no horario ampliado tamén se incluye o almorzo. O campamento se desenrola na Polideportiva Municipal e no Centro Cívico. Nestes intres está xa disputando ou celebrándose a primeira das quendas con 40 anotados. Agora, se alguén quere sumarse ao resto das quendas, ten que poñerse en contacto co Concello de Cerceda nas oficinas xerais para saber se hai prazas aínda dispoñibles. Quedan pendentes a segunda quenda, que é do 9 de xullo ao 22 de xullo, a terceira quenda do 23 de xullo ao 6 de agosto e a cuarta quenda do 7 de agosto ao 21 de agosto. O precio por quenda é de 50 euros por neno, si é horario habitual, si é horario ampliado, 70 euros por neno. Os segundos irmáns terían desconto e pagarían 30 euros. Tamén lle recordamos que en Cerceda se organizan unhas xornadas de formación para coidar e coidarse a través do Centro de Información da Muller da Mancomunidade de Ordes, formación para coidar e coidarse chamada a ter en conta. Tratarase do tema de o autocoidado, a mobilización de persoas, recursos para axudar, tecnoloxía ou corresponsabilidade. Van a ser os días 4 e 18 deste mes de xullo, 16 e 29 de agosto e 12 de setembro. É gratuito, a inscripción hai que facela ou ben no Centro de Información da Muller en Ordes ou se queren nos Servicios Sociais Municipais de Cerceda, no 981 68 60 68. Tamén, dende a semana pasada, está aberto o plazo para solicitar o servicio de Bos Días Cole no Colexio Cruce para o próximo curso escolar 2024-2025. O prazo para solicitala remata xa este venres día 5 de xullo, ese sería o último día para solicitala. Se trata dun servicio para conciliación que ven ofertando nos últimos anos o Concello no Colexio Cruce de Cerceda para que os nenos podan ir ao centro antes do horario lectivo, sendo atendidos por monitores e incluso almorzar se o desexan. Se queren ter máis información ou simplemente anotarse, poden facelo por teléfono, marcando o 981 68 60 68 polas mañáns ou achegándose a Casa do Concello. O punto limpo do Concello de Cerceda, lembren ese lugar no que hai que depositar o lixo voluminoso que polas súas características non poden ir nos colectores habituais, que sepan, e ademais se deposita de xeito gratuito, e que está ubicado no Acevedo, no polígono industrial, que sepan que ao longo desta época do verán queda co seguinte horario: os martes e os xoves de 9:30 a 1 polas mañáns e os sábados tamén pola mañán de 10 a 1:30. Este horario vai a continuar así ata o 30 de setembro. Tamén na zona do Acevedo se está levando a cabo o Verán Saudable, que é unha actividade enfocada á práctica deportiva e lúdica para persoas adultas. Esta actividade se leva a cabo na zona do Parque Acuático, no Xardín Botánico, no Paseo Fluvial.
Se alguén quere sumarse, aínda podería facelo. Hai 2 turnos, son os martes e os xoves, 2 meses de o que resta deste mes de xuño ata o 5 de setembro, e hai un turno de mañán de 11 de mañán a 12 da mañán e un turno de tarde de 8 a 9. Se desenvolven actividades como ximnasia de mantemento, stip, aquallín, yoga, andainas ou cachibol, e o precio é de 9 euros o mes para os maiores de 65 anos e de 13 euros o mes para aqueles entre 18 e 65 anos. Para persoas que acrediten a condición de familia numerosa, hai unha bonificación do 10% no prezo para eles. Tamén fai unha semana que abriu o plazo para solicitar o programa de benestar en balnearios da Xunta de Galicia. Este plazo está aberto ata mediados deste mes, donde se ofertan estadías en 15 establecementos de, en este caso, termais de Galicia. Vai adicado a persoas maiores de 60 anos. Unha convocatoria que xa fixo a Xunta de Galicia e que este ano ampliaron as plazas a 1.230, pero tamén aumentaron o tempo para poder disfrutala dende os meses de xullo a setembro. O programa Benestar en Balnearios está destinado a persoas maiores de 60 anos. Se ofertan estadías de 10 días en régimen de pensión completa en 15 estabelecementos de toda a comunidade. O Goberno galego destina esta convocatoria un presuposto superior aos 300.000 euros. Se alguén quere solicitala, pode facelo a través da sede electrónica da Xunta ou, se quere, pode facelo no Concello a través dos servicios sociais. En canto tempo, mañán mércores continuaremos con predominio das altas presións en Galicia, agardándose unha xornada de tempo seco, nevos a primeira hora, en puntos de interior, e algunhas nubes baixas no norte de Galicia. Os teus no resto van a estar pouco anubrados ou despexados e as temperaturas seguirán sin cambios ou con subas lixeiras. O vento soprará frouxo de compoñente norte. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris e na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.